Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. O noso movimento cultural, nós, a xente do redor, vese enriquecido a cotío con a incorporación de persoeiros que aportan a súa mestría e a súa intelectualidade en calquera das ramas da cultura. Este é o caso de Antonio Presas, que dende Lalín xa forma parte do noso grupo. Antonio hoxe, na súa quenda diste espazo das madrugadas, regálanos no número 21 da nosa revista o froito da primeira parte de unha investigación meteorolóxica na nosa Galicia, que nos mostra dunha forma moi didáctica datos interesantes da nosa terra. Tentarei facer a introdución deste fermoso traballo. É a Serra do Candán o lugar máis chuvioso de Galicia e de España? Primeira parte. Ante este interrogante non cabe máis que a proceder a unha pequena investigación que detallarei en sucesivos artigos. Pois ben, analizando diversas fontes, libros, anuarios, series meteorolóxicas, etc., pódese decir que a cuestión non está totalmente aclarada, pero hai sospeitas fundamentadas de que a Serra do Candán pode ser un dos lugares máis chuviosos de España e, polo tanto, de Galicia. Queridos amigos, continuade ca lectura deste estudo, que é unha xoia que nos regala Antonio Presas. Grazas, Antonio.